fades unha boneca ou escaralles unha unha. Sempre que estás igual, vai to carallo. É pa jugada, rapaces, que sempre estades igual. Me cago na cona, como está a pilla do Xota? A verdade é que non está mal. Bueno, carallo, bueno, xa fin mellor. E lo tías marico, andas a meter o pau de igual plugo. Non iros tan lejos. Mirad o que está facendo aquel home aí dentro. Podemos mirar se queredes. E se nos descobren, Tranquilos, teño unha idea. que idea, ó. Sabe Dios. Pois podemos nos colar por a noite e ver o que está facendo. Que estará facendo con tanto interés? Non o sei, pero nada bo. Fuimos a facer. De algún sitio hai que quedar, eso está claro, pero canto antes nos poñamos de acordo, millor. Vale, pois quedamos no campo de fútbol cando se fagan de noite. Vale, vémonos ali. Vale, de acordo, vémonos no campo de fútbol. Que entramos? E como queres facer? Pois podemos entrar dentro de que se xa están limpando. Pero hai que entrar con cuidado. Pues venga, adiante, ti primeiro. Onde está a sala? Creo que estaba ali no fondo do techo. Pues venga, vamos a ver, que no campo de Que? Será esta a porta? Creo que sí. Sí, que é esta. Todo libre, non hai ninguén. Menos mal, vamos para dentro. Correde, pechade a porta, que veñen os da limpeza. Destapámola. E se cando destapemos hai unha bomba e estoupa? Como vai ser unha bomba? Pensa as cousas antes de decir? Levanta aí, a ver o que hai. Bueno, como se xa unha bomba... Por probar non perdemos nada. Merda! É que vos lo dixe, mira que sodes parvos. E agora que facemos? Hai que pensar rápido. Veña, non temos tempo, só quedan 15 minutos para que estou. Vale, acordad despois da charla de emerxencias. Temos que cortar un cable. Non era o negro? Non era o vermello. Da igual cal sea, témonos que arriscar, algún hai que cortar. Vale, quen o corta? Ou cortámonos todo ou ninguén. Bueno, e se deixamos que estoupe, que ten polo cu total, dejo que morrer, non. Pero ti estás tolo, como vas a deixar que estoupe? Algo que facer. Temos que arriscarnos. Veña, canto antes millor, non nos queda tempo. Veña, a de 3. 1, 2, 3. Mal, desactivamos a bomba. Uf, vaya mal rato pasei.